Daría González foi unha mestra que en todo o gran sentido da palabra mestra cumpriu máis que por riba do mil por mil, porque ademais de mestra era unha muller moi avanzada pedagóxicamente, así o mencionaban os seus alumnos e alumnas. Foi unha pioneira en educación, foi unha pioneira na política, foi unha pioneira na súa propia formación. Cando ela estudiaba, moi poucas mulleres o facían, e foi unha pioneira no compromiso con construir unha sociedade de igualdade, de xustiza e de liberdade. Hoxe, máis da metade do alumnado na universidade e na formación profesional son mulleres. Cando Daría estudaba, moi poucas mulleres estudaban. E iso facía que a maioría non tivese liberdade para levar a cabo a súa vida de xeito independente. Liberdade para buscar o seu propio camiño á felicidade. Si se está subordinada, é difícil isto. E Daría nunca admitiu, ni nunca entendeu o papel subordinado das mulleres.